1.300 euros de aforro por familia para lutar contra inflación. Modelo fiscal que combina a blindarse dos servicios públicos con eh, cargar fiscalmente a que menos pode pagar, a rendas máis baixas, proteselas especialmente. o que facemos, señora Pontón. E mire, quero unha medida concreta das moitas que lle podo decir. Das moitas que vai haber, falaremos na debate da Estado de Autonomía, seguro de todo iso, por menos eu irei con esa intención. Vostede saberá dos temas que quere falar. Pero mire, eh, imos aplicar un ano máis e unha boa medida para loitar contra a inflación o bono comercio. 2,5 millóns de euros para que cada galego que o queira descargar poida aforrar directamente en desa 30 euros en cada compra. Estará de acordo vostede en que iso é unha boa medida para loitar contra a inflación. Pouco que ver pouco que ver co medio billón de euros que vostedes lle queren perdonar a Cataluña, pero estou seguro que os galegos agradecen que o seu goberno este neste tipo de cousas e non nos grandes deseños dos estados de outros nos que vostedes están. Máis nada e moitas gracias.